todos imos abrir esa página de saúde con noso querido Héctor, porque eu creo que vitamina C, suplemento de vitamina C precisan todas esas persoas. Penso que sí, despois desa molladura, despois desa molladura hai que mellorar ese sistema inmunolóxico con toda esta mesa que temos aquí preparada. Veña, imos a falar dos suplementos, porque o primeiro que che quero preguntar é por estas noticias que coñecemos outro día alertando sobre abusar da vitamina D, porque sempre nos din, bueno, sí, vitamina D, pero abusar deste suplemento e da vitamina pode conlevar riscos, non? Claro, abusar dela é tomala pola nosa conta, é dicir, a vitamina D realmente véndese en calqueira sitio, prácticamente, podela mercar un por internet, nunha farmacia, ás veces incluso nun supermercado, e claro, moitas veces, como a xente pensa que hai que suplementarse con todo, pois toma vitamina D pola súa conta, e ten un risco. Por qué? Porque hai que diferenciar que hai dous tipos de vitaminas, unhas que se chaman hidrosolubles e outras que se chaman liposolubles. Que quere dicir que as hidrosolubles? Ti tomas un exceso, por exemplo, de vitamina C, e o teu corpo di, bueno, esta parte que é a que necesito quedo con ela, esta parte que está tomando este deulle por tomar suplementos, se toma demais, todo o que sobra desboto afora nos ouriños. Entón, o do corpo non pasa nada. Non pasa nada porque vaise desfacer de todas esas vitaminas que tomamos en exceso. Que ocorre coas outras, coas liposolubles, que son a vitamina A, a D, a E e a K, que son estas 4 vitaminas que cando temos exceso o corpo non as elimina, senón que as almacena, porque non sabe, non consigue eliminalas, entón vainas almacenando. Se nos tomamos suplementos extra de vitamina D pola nosa conta e sen ningún tipo de control, eso vaise acumulando ata que chega a ser tóxico. E realmente estamos xa en España vendo casos de pacientes que teñen uns niveis tóxicos de vitamina D e que acaban ingresando. De feito, a alerta deu na Hospital de Son Espases en Baleares que nos 2 últimos meses xa leva 16 pacientes ingresados por exceso de vitamina D. Pois moito ollo, porque por velo claro, dicir cales son as consecuencias no noso organismo de abusar da vitamina D neste caso. Pois esa vitamina D, se a tomamos en exceso, sen control médico, se mandou tomar o médico, vámola a tomar, eso por suposto, pero pola nosa conta, bueno, como esta o tomo eu tamén, non? O voume suplementar pola miña conta. Ollo, porque pode acabar afectando o corazón e os riles. Realmente os riles poden deixar ata de funcionar se abusamos deso. Que síntomas imos ter? Primeiro, pois ese dor abdominal, náuseas, vómitos, ese malestar xeral, que así en principio pode ser algo moi inespecífico, pero cando facemos a analítica ou se deixamos evolucionar este cadro, acaba producíndose ese fallo renal que nos leva ao hospital. E como digo, hai que ter moito ollo, que parece que son vitaminas, non? Que se pode tomar as que se queira, pero ollo porque ás veces pode ter... É unha pregunta, Héctor, é dicir, o suplemento de vitamina D que está provocando todo isto que nos contas é como estos que temos aquí sobre a mesa, é dicir, un bote de vitamina D, unhas cápsulas, que entendo que haberá xente maior, que moitas veces falamos aquí, xente que non pode sair á rúa polo que sexa, que yo prescribirá o médico, non? Pero isto está a venda en farmacia, supoño. Claro, si é certo que hai persoas que teñen ese déficit de vitamina D, ben, porque decimos, é que de feito da vitamina D, o 15% da vitamina D absorbes a través dos alimentos e o 85% restante a través do sol, desa radiación solar dos rayos UVB. Claro, se saímos pouco á rúa, se estamos unha persoa maior que está institucionalizada, que sai pouco á rúa, dalle pouco o sol, entón fixa pouca vitamina D e por eso ten que suplementarse. É un po directamente, que podemos atopar en po, realmente son unhos sobreciños que botamos en auga e tomamos, non ten máis. Claro, pódese tomar con control médico, que sería eses pacientes que si realmente teñen ese déficit e que ademais dáselle unha dosis axustada e durante un tempo tamén que o ten que tomar ata que recupere os niveis normais. O problema é cando ti pola túa conta vas a un supermercado, e logo porque me dá a sensación, Héctor, imos a recuperar ese grafismo que víamos antes, que moitas veces chegamos agora a supermercados, non? Onde hai un montón de suplementos que podemos mercar que non sabemos moi ben para que cada un, é dicir, antes falábamos entre risas da vitamina C, por exemplo, non? Se falamos da vitamina C, para que serve e onde a topamos? Pois mira, por exemplo, a vitamina C é unha vitamina esencial para o funcionamento do corpo. Por que? Porque vai aumentar as nosas defensas, fai que o noso sistema inmunolóxico, ese sistema de defensa que todos temos, funcione correctamente grazas a esa vitamina C, pero que logo tamén intervén en outros procesos tamén. Por exemplo, é un antioxidante, tamén combate eses radicais libres que afectan o estado da nosa pel, ou seja, realmente ten moitas implicacións, pero a máis importante sería fortalecer o sistema inmunolóxico. Onde atopamos? Sen ter que recurrir a suplementos nin pastillas.
no meu querido brócoli, non podía faltar. Xa levamos días en falar del. No meu querido brócoli, pero tamén, por suposto, como todo o mundo sabe, pois, por exemplo, en naranxas, en kiwis, aí imos a topar ese vitamina C. A parte boa, que a tomamos en exceso, non pasa nada porque o noso corpo elimina polos ouriños. Vale, perfecto. Pois repasamos o magnesio, que tamén se fala moito del. Para que serve e onde o atopamos? Pois mira, o magnesio é fundamental tamén, é un mineral, pero tamén é fundamental para que funcionen ben o noso sistema que é muscular e tamén o noso sistema nervioso. Incluso axuda tamén a regular os ritmos de sono tamén. O sea, realmente ten moitas funcións ese magnesio a nivel corporal que fan que sexa un mineral imprescindible. Onde imos a topar? Pois como temos aí, por exemplo, vemos realmente nesas verduras de folla verde, tamén imos a atopámolo tamén en cereais, atopámolo en legumes, atopámolo en moitos alimentos que temos nesta mesa que realmente son moi comuns e que se levamos unha moi boa alimentación. Falamos de peixe tamén, falamos de peixe que pode ser fresco ou en lata. A que grupo de poboación lle recomendarías tomar magnesio? Pois mira, realmente aí solamente eu lle recomendaría a persoas que teñen ese nivel baixo de magnesio, persoas que, por exemplo, teñen un problema de mala absorción, persoas cun problema intestinal, que fai, por exemplo, unha enfermidade intestinal inflamatoria, que fai que non absorba ben determinados nutrientes, persoas tamén que non están levando unha alimentación variada e equilibrada, aí sí que habería que suplementar. Pero unha persoa nova, sana e que realmente está tomando un pouco de alimentación variada, non necesitaría ningún suplemento. Vale, e a vitamina D, non? Por rematar, como comentábamos ao principio, digamos que recomendas pois esas persoas que por as súas circunstancias pois non lle dá moito a luz solar, non? Claro, tamén persoas que teñen un problema de mala absorción, falamos de problemas intestinais, persoas que están a tratamento con determinados fármacos que van interferir na absorción, é dicir, eu non teño ningún problema de mala absorción a priori, pero se estás tomando glucocorticoides ou fármacos antiepilépticos, ollo, porque vais a alterar a absorción de vitamina D. Entón aí habería que vixiar a ver se hai que suplementar ou non. E logo persoas tamén con risco de osteoporose ou que teñan realmente esa osteoporose diagnosticada. Sí que é certo que moitas veces tendes a pensar que todo o mundo ten ese déficit de vitamina D, non? Pero isto ven por unha realmente no ano 2011 cambiouse os niveis analíticos, as sociedades científicas acordaron cambiar os niveis analíticos, como cando faz a analítica do colesterol e dacho valor en sangue. Pois igual, entón fixouse en 30. Entón, claro, realmente revisouse no ano 2024, non facía falta ter un nivel de 30, senón de 20, que sería o axeitado, e con ese nivel de 20, o 95% da poboación xa ten uns niveles axeitados de vitamina. E non precisamos suplementarnos. Pois temos dúbidas sobre este asunto, porque xa saben vostedes que hai moitísimo mito sobre o asunto dos suplementos, sobre todo por culpa das redes sociais. Imos co primeiro dos WhatsApps a ver que lle consultan ao noso Héctor. Os suplementos de coláxeno vanme axudar a mellorar os problemas nas articulacións? Pois, querido espectador, querida espectadora que nos ve desde a casa, non. O sea, realmente non, o coláxeno non che vai axudar a mellorar eses problemas nas articulacións. Si é certo que hai unha industria millonaria detrás destes suplementos de coláxeno que realmente vaiche facer creer que sí, pero a Autoridade Europea, non é a miña opinión, senón que a Autoridade Europea de Seguridade Alimentaria, en todos os estudos que fai, realmente non ve unha causa-efecto entre tomar ese suplemento de coláxeno e que melloren as articulacións. O sea, que realmente non van mellorar. Por que? Porque o coláxeno é unha proteína moi grande. Ti a tomas, vale, tomas o coláxeno, que pasa? Que para poder digerila, o noso sistema digestivo que fai é partila. É moi grande, non a dá absorbido, entón parte en 2 aminoácidos. Absórbeos, pero claro, ninguén che asegura que eses 2 aminoácidos logo vayan a formar coláxeno pois na pel para ter mellor pel ou nas articulacións para solucionar ese dor de xeonllo que tes dende fai tempo, non? O sea, realmente vai non absorber e vai ir onde realmente o corpo necesita e non onde ti queiras. Isto é como se tes malos riles e comer riles. O sea, non vai comer o que che falta, non moitas veces non chega para iso. O sea, que non fai falla tomar suplementos de coláxeno. Se queres aumentar os teus niveis de coláxeno, por exemplo, pois na carne, te vas ter coláxeno na carne de terneira, de porco, en todas as carnes vas a topar, faz un caldo de osos na casa e xa tes unha moi boa foita de coláxeno. Que boa idea. Pois aclarado, imos con máis dúbidas. A ver, estou tomando suplementos de omega 3. Poden interferir cos medicamentos? Claro, e outra cousa tamén a ter en conta cos suplementos é que mercámolos en calqueira sitio, de calqueira xeito, e poden interferir algúns con certos medicamentos que esteamos tomando. Por exemplo, se tomo un suplemento de vitamina K, por exemplo, ollo, porque se estou tomando anticoagulantes, en este caso tamén, con este suplemento de omega 3, pode interferir con certos medicamentos. Entón, antes de mercar pola nosa conta
un suplemento, hai que mirar na farmacia ou no centro de saúde, consultar, e dicir, vale, estou tomando estes medicamentos e quero tomar este suplemento, podo, interfire, non interfire, así que habería que consultar o caso e ver, porque sí que hai suplementos que interfiren con medicamentos. Pois sí, sobre todo porque ademais estes suplementos non adoitan ser baratos. Imos co último WhatsApp sobre este asunto. Consumir vitamina A vai me axudar a mellorar a vista? Pois mira, este é un clásico que se di, a vitamina A tenen as cenorias. Entón, é un clásico de come cenorias para ver ben. Sí, a mí sempre me animaban con iso. Pois é certo, eso é realmente certo. Non só as cenorias, senón que, por exemplo, podemos atopar vitamina A en todos os alimentos de cor vermella e de cor laranxa. É dicir, cenorias, cabaza, tomate, pementos, a esos son ricos en vitamina A. A vitamina A chámase tamén retinol. E claro, que fai? Incide directamente na nosa retina. Retinol, retina. Incide aí directamente na retina, creando unha serie de receptores que nos necesitamos precisamente para ver ben en condicións de baixa luminosidade. Se está en un sitio un pouco oscuro e non vemos moi ben, imos meterlle máis vitamina A porque seguramente nos axude a ver moito mellor. Pois aclaradas todas estas cuestións, que interesante, escoitar os que saben e non tanto a publicidade que vemos campando por aí. Bueno, 12 en punto.